Isto vai ser a bomba. A bomba, bomba, buenos días, buenas tardes, boas noites. Mirai, o pin de Hi Galicia, Hola Galicia, é www.haigalicia.com, que saberedes, vai dar moito que falar. E vamos contar o que se sabe e o que non se sabe. Vai ser a bomba, pero diso outro día. Mira, dicía porque algún dirá que leva hoxe o Xan. Levo isto, mira, estou na Pena d'Auga. A Pena d'Auga está en Escuadro, Silleda. Bueno, tamén é conocido este sitio como a Peneda da Santa Isabel. Hai unha lenda preciosa que xa escribín dela e que despois podedes buscar, ademais hai xente que sabe moitísimo disto, podedes poñer a Pena d'Auga. Dicen a xente que sabe que aquí se facían rituales desde fai miles de anos, antes de existir o cristianismo. Sí, é dicir, que viñera Deus ao mundo. Xa se facían aquí algún ritual. Veredes que hai unha forte devoción, ainda que creo que a festividade é para o mes que ven, pero mirai a cantidad de votos que hai por aquí. Moitísimos relacionados con animais, o sea que se deben de facer aquí. E arriba, eu falo tanto seguido que a miña compañeira Luz hoxe grabando con equipo novo, cuidado, cuidado, de envergadura. Eu creo que a festividade da Santa Isabel é po mes, e senón xa mo diré, vale, pois, se subides arriba, aquí hai un pío no que dice que estaba a Santa Isabel. A ver se non me cae juego, porque como caixa de aquí abaixo, creo que fai falta que veña a Santa a curarmos o huesillos. É esta auga que ten poderes curativos para as enfermedades dos osos, da vista e da pel. Ai, os osos eu casi me metía dentro porque os meus non dan por todos lados, pero eu que son moirá isto, eu vou mollar a man porque pode ser que a Santa axude algo. O oco recorda a figura dun sartén, o sea que ten, quen sabe? Lugares de Galicia con maxia. Leede, buscade, Pena d'Auga, a Santa Isabel e entenderedes porque os galegos somos tan galegos. Ta logo.